a LOMCE, que é a Lei Orgánica de Mellora da Calidade Educativa, instaurada agora polo goberno do Partido Popular, e que está seguindo cos brutais recortes que está sufrindo a educación nos últimos anos, comezadas coa firma do Plan Estrategia Universidade 2015 polo goberno do Partido Socialista. É dicir, estes ataques á educación veñen xa dende fai moitos anos, e vense agora materializados con esta nova lei, a LOMCE, como comento, que, bueno, é unha lei, sobre todo, que vai afectar as ensinanzas medias, o que están tratando é unha mercantilización pura e dura do ensino, a perda de democracia interna nos centros, onde, por exemplo, como dato, desaparece o Consello Escolar como órgano decisorio e pasará a ser un mero órgano consultivo, que non terá ningunha función. Aparte, a LOMCE é un dos maiores ataques á lingua galega dende o franquismo. A nosa lingua queda relegada a un segundo plano, un terceiro plano, por detrás do castelán e do inglés. Son ataques que o que pretenden é deixar atrás aquelo de ensino público, de calidade, galego, de todos, para todas. Bueno, o decreto ver, seguindo con esta tónica de recortes, mercantilización, privatización non só do ensino de ensinanzas medias, sino tamén da universidade, onde, como ben precedido da Estrategia Universidade 2015, pois este novo decreto ver son medidas brutais de recortes, non só para os estudantes, sino para o persoal das universidades, como poden ser o personal docente e investigador, como pode ser o PAS, os profesores asociados. E este decreto, en cada universidade, é o propio reitor o que vai ser quen marque o nivel de recorte, é dicir, hai uns máximos e uns mínimos, e aquí na Universidade de Vigo o rector Salustiano Mato, recordar que está imputado polo caso Campión, que é un dato bastante importante a ter en conta, está aplicando os máximos que están previstos o despedimento, ou, bueno, como di el, a non renovación do contrato de máis de 200 persoas, e a aplicación de máximos, como, por exemplo, os profesores asociados e PDI que se queden na universidade, aplicarlle un máximo de horas de 320 o máximo, co cal, sobre todo, este tipo de ataques non só produce unha perda de postos de traballo das persoas que van despedir, sino que os que quedan nos seus postos de traballo perde moitísimo a calidade do estudantado, porque se teñen que impartir moitísimas horas, dedicar moito menos horas aos mestrados e doutorados do alumnado, a calidade da ensinanza e dos traballos do estudantado vai a perder, é dicir, a base deste decreto, a parte dos despedimentos, é a perda de calidade na universidade. Bueno, dende a Asamblea Universitaria de Vigo, así como as outras organizacións estudantís da cidade, estamos levando accións, varias accións a cabo. Esta semana había convocada para o xoves 21 Consello de Goberno, entón decidimos en unha asamblea constituída a semana pasada, de asamblea de profesores de PDI, PAS, asociados e estudantes, decidiuse facer un peche o mércores a noite na reitoría, co fin de evitar que o Consello de Goberno pudese celebrarse con normalidade. Entón, o xoves pola mañá estábamos ali, impedimos a celebración normal, logo, despois de estar negociando co reitor e co asento do Consello de Goberno, decidimos que se chegou ao acordo de que se pudese celebrar dito xoves o Consello, a cambio de que se metera un punto na orde do día que fose que non se pudese aplicar o decreto BERT na universidade, é dicir, que a aplicación fose rexeitada, non o decreto en sí, que é imposible, sino a aplicación. Entón, comezou o Consello de Goberno e o reitor dixo que non se iba a meter ese punto, entón o alumnado e profesorado que ali estábamos, pois boicoteamos o Consello. Pola tarde, os xoves, convocaron outro Consello de Goberno para o venres, é dicir, para hoxe, e
o estudantado e profesorado e traballadores volvimos a acudir á reitoría ás 9 da mañá para mostrar a nosa total repulsa, e a sorpresa foi, cando chegamos ali, que nos atopamos con 20 persoas de Prosegur, persoal de seguridade, que nos impediu o acceso ao Consello de Goberno. Dato moi importante, que salientar que eso é absolutamente ilegal, por eso nos atopamos agora no xulgado poñendo unha denuncia, porque o Consello, a lei di que as sesións de Consello de Goberno estarán abertas a membros da comunidade educativa. É dicir, isto é o papel da legislación da universidade, que o que di é que teñen que ser abertas. E hoxe chegamos ali e o persoal de seguridade negounos acceso. Obviamente eran mandados polo reitor. Entón, chamamos ao persoal de garantía da universidade e agora topámonos aquí poñendo unha denuncia porque estas medidas son absolutamente ilegais.